Ben, a miña relación coa poesía comezou ben cedo. Eu estudaba nunha escola, empecé a estudar nunha escola unitaria. Esas escolas nas que todas as nenas de diferentes idades conviven no mesmo espazo. Un día deses, a mestra, supoño que aprendendo as maiores literatura ou lingua, leulles en alto, recitoulles un poema que versaba sobre a metamorfose ou transformación dun verme de seda en polvoreta. Eu quedei completamente abraiada, impresionada. Tanto que a mestra xiña se decatou do que me pasaba e explicoume con moitísimo agarimo que aquilo era poesía e que aquilo facían os poetas. Eu cheguei á miña casa e dixenlle a miña nai que quería ser poeta. Ela di que aínda se lembra da cara de pasmo e de incredulidade que puxo. Eu penso que tamén algo lembro. O que si lembro é que non sabía ler nin escribir porque tiña 4 anos, era moi cativa e mesmo eu estaba na escola antes de tempo por deferencia da mestra con miña nai e axiña certamente aprendín a ler e a escribir e non tardei en escribir versos, por chamarles de alguna maneira, versos a profesora, versos a unha casa bella, versos a un paxaro, aos meus pais. O certo é que mesmo as nenas que mos encargaban, faime un poema ao meu nome, non? Por exemplo, se unha se chamaba Mar. Aquilo facía moi feliz a mestra, aos meus pais. Eu penso que de nenos desenvolvemos a maneira de que nos queiran. Creo que eso foi algo así en min. En calquera caso, penso que aquel acontecemento abriu algo dentro de min, un botón como un casulo que se abre. E non só me revela un mundo máxico, senón que tamén me abre un sentido poético da vida. Pero teño que decir que o que máis me impresionou daquel poema non foi o que contaba, que sí, era fantástico, era maravilloso. O que me deixou fascinada era o corpo físico das palabras, a súa sonoridade, aquela maravilla de que as palabras que utilizábamos de cote cobraban, como por arte de maxia, unha nova vida e que creaban un mundo diferente. Penso que foi tamén un mundo para min case terapéutico, é dicir, nas horas baixas que todo neno pode ter, para min era un mundo que me acollía e me revelaba cousas fantásticas, non? Penso que non me abandonou o sentido poético que desenvolvín a partir de aí, que é, como eu o entendo, como eu o vivo, é unha maneira de entender o mundo, de sentilo, tanto cos sentidos como co intelecto, e é algo natural, absolutamente natural, que imagino que como un carpinteiro que antes de pensar no moble que vai facer xa entregas á contemplación e deleite da madeira, dunha árbore, por exemplo. E eso foi así xa para sempre, dunha forma natural. Houve etapas nas que escribín máis afeito, outras nas que se cadra as obrigas da vida, pois por as obrigas da vida escribín menos, pero nunca, nunca me abandonou a poesía. Para min é un ámbito necesario, fundamental da miña existencia.